a música. Vale, dale ao play. Non, con que me suba un pouco xa está. Iván, controla si ou chamamos a rapaz? En principio está ben. O sea, ponlle. A ver, pero sube un pouco. Vale, Controlo os decibelios, A ver, sí. Vale, eses decibelios son. Vale, esos decibelios. Pois ganille, Subille, va. Súbeme un pouco, decibelios. A ti? Sí, A verdade, fai un probando. Que Probando. É que claro, me escoitas máis baixo, claro. Seguimos en carretera comarcal 95. Vai ser mal. No, a ti se che ben. A min, sí. Dalle. Dame a min un pouco. Escoito a Pablo. A ver, escoitasme ben, Iván. Escoitas a miña voz. Sí, pero Plan- igual tens que falar un poquinho máis... Máis que? Máis alto? Máis forte, sí. Claro. Como falache antes. Como falei antes. Cor guabro na mesa. Ah, claro, ahora xa non os tens. Tens que falar así máis... É que a min sí que me escoito un poquinho máis alto. E ti? A ver, eu escoito... Aí. Aí. Vale, pois falo así. E tú? A min hoxe me ben, creo. Creo que se move. Buenas. Sí. Ah, perfecto, xa está controlado entón. Sí. Xa andivemos mirando aí na música. Sí. Eso pa música... Yo único da música quitei ahora o mood para comprobar... Está Vale. quitado. Vale. Nada. Está xa controlado. Só son dúas cancións, entón empezamos con unha e logo pomos A ver se non se fai... Se queres aviso, son esta, xa para empezar. Vale. E logo cando... Vale. Xa o tedes o nivel aquí Vale. mirado. Sí. Parte xa a produción xa digo aprobado. Muteo, non? En plan... Ou aí vai salir algún sonido, aparte da música. No, ao principio non vai salir... O sea, a parte da música non sai ningún sonido. Non. Mutearnos a todos. Quero dicir, ao final os cascos quedaron conectados a nada. Non están conectados, non. Da igual. Cando vais ter tocando máis veces? Que queden na meta da mesa. Está aquí. todo tal cual eles. De eso nada, e xa nada. Fala unha vez máis, Pablo. Falo. Pero escoita. Ah, sí, que se escoita. Empezamos ca música, presentamos un pouco o carallo e tal, divagamos aquí 10 minutillos e logo o primeiro invitado Como? virá... A que? 5, Aos micros. Os micros? Ah, na Como aos 15 mesa. minutos. Check. Aos 15 A minutos xa cámara. presentamos o primeiro. Os invitados van estar os dous a vez? No, que o tipo da Vai mesa estar e primeiro un... E logo outro. Pero, en algún momento... Ai, xa son as 9. Sí, en algún momento, ao final de todo veñen dous. Ai. Xa se están vendo. Si, non veñen ningún. Mm. E logo ao final veñen os dous. Isto queda máis elegante. Claro, Eu deixei aquí non o queda nota nada. da mesa. Non xa o streaming. A ver o stream. Non... Vamos vernos, a ver se salimos non. bonitos. Está. Xa se nos ve. ¡Vamos! Sempre faigo o mismo. Levo toda a semana insistindo. Vamos enchernos e vamos. Boa tarde a todos e a todas. Sexan benvidos ao regreso de Irmandades da Cuadra. Sexan benvidos ao FIT de Verín. Estamos moi contentos de estar aquí na séptima edición deste festival e queremos darlle as gracias antes de que se nos olvide a toda a organización por apostar por nós. Imos tratar de pasar un ratiño ameno falando con xente moi interesante que forma parte deste evento, por suposto. E nada máis, esperamos que vos mole e empezamos. Sen máis, cambio de rexistro para decir que hoxe estamos aquí 3 membros da Irmandade. Somos un grupo de rapaces que facemos un programiña de radio ameno e para pasalo ben. Está á miña esquerda a persoa que leva as nosas redes sociais, a persoa coa que falades cando hai algún concurso, unha persoa que estivo durante 8 meses manexando as redes, falando con xente de Verín, falando de cousas de Verín, sin pisar Verín. Iván Rodríguez. Eu conto, é o que se me dá ben. Bueno, en realidad o que son é o becario, que aquí teño unha presentación que me vai por riba da categoría. Xa sabedes o que pasou, non? Queríamos coller a Berto Romero e a Andreu Bonafuente, pos da Loxe querían coller a Piñeiro e a Xosé Ramón Galloso, o que pasa é que por o que sea estaban de termas e non podían vir, entonces contaron con nós. Pero gracias por apostar, prometemos non defraudar moito. E a miña dereita, representando a chavalada toda de Verín, representando a toda esa xente que se move alá onde se move a discomóvil Gramola, representando a toda esa xente que lle mola esta música que sona "Él tiene mucha novia, él tiene mucha novia, baby and pee, Pablo García.
Son Pablo García, son o chaval que xa naceu con euros e non sabe pasar a pesetas, non sabe moi ben a transmisión. Tamén o que veo o gol de Iniesta en diferido en vez de velo en directo. Son para Irmandades de Cuadra o becario que se lle encomenda todo o que non queren facer eles. Vos pensade que este chaval ten 19 anos. Este chaval, cando empezou a facerse o Festival Internacional, estaba en primeiro de ESO. Pero cando Dios, comezou como o choveu Festival xa, Internacional de Curtos. O Festival Internacional de Curtas vai pola súa 7ª edición. Comezou no ano 2015. Hostia, Parece Hostia, pois que- sí que pasou tempo entón hostia, xa, pois entón sí que está na eso, É que isto da cuarentena reventou-nos. Hai 2 anos aí que eu non os teño controlados. Eso non conta como historia. É que parece que fai pouco, pero se os parades a pensar, cando comezou o Festival Internacional de Curtas, o diésel estaba a 1,10 €. Concretamente Os a tempos 1,08. A electricidade non pasa os 100 euros, Cando estaba máis barata a gasolina co aceite de palma, que tempos aqueles. E este home ainda non fixera a confirmación tampouco. A ver, Sí, pero falando aí un pouco máis claro e tal do Festival de Curtos, cal foi o curto que vistedes que máis vos gustou? A ver, se xa imos a pillar xa así de primeiras. Así, comezamos a quemar ropa. Si, o meu veño todos os anos. A min gustoume ese de... O de unir os puntos, o da liña, o de... Si, este Como era que é o- conocido. O de... que ten dúas Que a partes. leche, joder, sí, é un curto moi curto, pero está moi ben. Ten a raya. A raya, e logo tamén la secuela, a raya 2. A raya 2. La raya vuelve, sempre A ataca. película favorita de Marcial Dorado. Tamén a película favorita de Sito Miñanco. De Feijóo tamén. Sí, sí. A ver, pero a mí non me acolades. O da raya é unha categoría que está ahora mismo que naide ten nin puta idea de cal é, están aquí oíndola por primeira vez. A raya, A que categoría raya queres? raya. Como que é unha categoría do festival? Pois é unha categoría do festival como Horizontes. Pois primeira noticia. Bueno, ahora xa en serio, antes de que se nos tome a coña, poderíamos estar aquí falando do Festival de Curtas, dando datos como que vimos todos os anos. O Festival de Curtas vai por a súa 7ª edición, ten 4 días cada ano, 7 edicións por 4 días, son 28 días, eu viñen un día. Máis que eu. E tú non viñache nunca. É que o ingeniero é el, o das matemáticas e os números é el. Eu fun por letras. Claro. Entón, eu creo que debería vir alguén un pouquiño máis profesional a falarnos do Estaba Festival ben. de Curtas, claro. A ver se hai alguén por aí. Se pode ser o seu director mismo, Carlos Montero, ao mellor. Sí, está aquí, está aquí. Ven salvar a situación aí o director Bueno, de aplauso, todo este o que? tinglao. Co chaval é importante. Bueno, boa tarde, Carlos. Boas tardes. A Que tal, vas notando fresco? Xa refrescou un pouco, Mira a ver se se Hola, escoita hola. ben. Escoitase Sí, ben? sí, sí. Sí. Vale, a Escoito primeira ben. pregunta eu creo que é a máis importante. Queres algo de cerveza? Cerveza. Así me gusta, tirando da casa. Este home está traballando e vamos dar algo. Isto non está patrocinado, hai que ir soltando min coca, Eu non falo pa naide, pero vexo moito cartel por aí. Hai que ir que pôr soltando para pa cámara. noja. Claro, que quede bonito, que quede bonito. Bueno, xa máis en serio, se nos podes facer unha pequena valoración de que é o Festival Internacional de Curtas, que busca, e sobre todo neste 2022, con esta zona rumbo, con estas apostas extrañas como podemos ser nós, como vai evolucionando este ano en especial, que busca, tedes algún objetivo marcado? Vale, pois o Festival de Curtas nace como un evento para visibilizar a comarca, o pobo, e dentro desa visibilización está o talento local, a xente que facemos cousas, non talento, o sea, a palabra talento a veces é un pouco, simplemente xente que facemos cousas, que estamos metidos en cultura, e foi un camiño, bueno, vos saberedes que é un camiño difícil facer cousas, é moi fácil criticar desde fora, e bueno, fomos mutando o que era a estrutura, e acabamos nesto, claro, estuvimos 2 anos en pandemia un pouco parados, non, que non podíamos, éramos un pouco manterse, non, para non morrer. Este ano podemos facer o que queremos facer un principio, que era convertir o festival nun contenedor cultural, é dicir, que tuvera cabida toda a xente que fai cousas. E nos se algo temos é potencial de comunicación. Entón, o resultado é este. Estades vos, estamos nós, está todo o mundo está todo o mundo benvido que facemos cousas en Verín. Porque ti levas dentro da primeira edición organizando o festival. Sí. Sí.
Comeuse todos os grandes éxitos, Nothing Else Matters. Sempre tivo boa acollida. Eu, a verdade, a primeira vez que viñen, creo que foi na cuarta ou quinta edición, sí que vin que tiña moi boa acollida, pero non sei como foron os inicios. Se foron complicados. Bastante complicados, porque, bueno, xa de entrada creo que facer un festival de cinema así no rural é complicado, porque xa o cinema non ten unha acollida como pode ser un festival de música. Un festival de música tes o teu público, un festival de cinema, tú vas ao cinema, ainda que sexa na cidade, xa non ves salas cheas, é moi difícil. Entón, conseguir que tamén que os propios, que a administración, que o Concello sempre apoiou o festival, pero que a propia xente, a administración diga, pero eso realmente merece a pena, o gasto que se fai. Nos creemos que é importante porque estamos visibilizando un tipo de películas, de formas de ver o mundo que non se ven no outro tipo de cinema, non? Estamos traendo a mirada de cineastas de todas as partes do mundo a Verín. Estamos levando a Verín a todas as partes do mundo. Entón, esa é a potencia, non? O que podemos ofrecer. E notas tamén esa facilidade, como dicilo, que a xente recibe moito mellor agora o Festival de Curtos nesta última edición que na primeira edición, tanto o Concello como a xente. Sin duda. Bueno, o Concello, xa che digo, sempre apoiou o formato, estivo aí, senón sería imposible, pero este ano, por encima de todo, sí que se nota unha acollida, tanto a nivel patrocinadores como de xente. Estamos empezando. Igual estou falando demais, pero claro, Non, hai que tirar para arriba eu sempre. creo que sí que se nos está notando, polo menos xa se nota un pouco pola xente cando se para, que tal, este ano que vades facer, sí que se nota. Son 7 anos de pico pala, sí que se nota. Claro que sí, ben, apostando aí por o rural, que é o que hai que facer. Me gusta la gente que hace cosas, dicía un sabio por aí. Bueno, estabanche preguntando os meus compañeiros por os inicios, por como nace todo isto. Claro, unha aposta por o rural, unha aposta por a cultura de aquí da vila. Eu quería che preguntar de cara ao futuro, de cara a que proxección ves, que plades tedes de futuro, se hai algunha idea, algunha actividade en concreto, queredes desenrolar outro tipo de que faceres, que ideas tiñas de cara a maior proxección, porque entendo que queres darlle máis proxección e que vaya a máis todo isto. A idea é, claro, hai que ver como funciona este ano a zona rumbo, pero digamos a expansión horizontal no ámbito cultural, é dicir, o Festival de Cine xa está sentado, ten a dimensión que ten, pero ahora o interesante é darlle horizontalidade de programación musical, non crecer o ancho no sentido de incluir o camiño ahora e facer cousas diferentes, meter pois, un poquinho de teatro, un pouquiño bastante de música, ir nese camiño de crecer, de meter máis cousas culturais. Esa é a estrategia da miña boa, crecer o ancho e non o alto, Non sempre sae ben, espero que aquí sí. Boa estrategia, sí. Tedes algo pensado, bueno, xa sei que en base a esta pregunta que acaba de comentar Iván, tedes algo pensado a nivel teatral, a nivel musical, algunha idea, ainda que sea algo moi abstracto? Sí, pero non vos lo vou decir. Claro, Home, claro, ten que guardar sorpresas. Eu quería exclusiva. Empezando, xa hai sorpresas esta edición, non vos podo decir da seguinte. Claro, Véñense efecto, que cousas. ven pa na cara. Claro. Bueno, para o ano que ven Vamos cobraremos con nós, todo. non? Esa é a sorpresa, Claro. non? Que po ano que ven vamos cobrar, non vai ser altruista todo Hombre, isto. hai que por caché que isto... Pois non sei que máis tiñas pensado decir. Nada, eu quería che preguntar xa a nivel personal meu, que non está nin siquiera no guión, como se organiza un festival desta magnitude? Porque, bueno, nos organizamos isto e hai xente que fai cousas, evidentemente, pero son pequenas cousas, pequenos programas, pequenos eventos, pero un festival tan grande, internacional, que supoño que terás que falar con produtoras, con darlle visibilidade por todo o mundo, como se organiza de cero? Pois tendo un bo equipo. O sea, somos un equipo labrado desde o primeiro momento, que somos un equipo moi cercano, non? Como unha familia, e que sería imposible facer un festival así sen un equipo, sabes, que se involucra desde o equipo directivo hasta o último voluntario. Sería imposible facelo. Es involucración e traballo en equipo. Xusto que nos falta a nós, claro, por eso funcionou a cousa. Xa, o de traballo en equipo pouco hai. Sí, xa os vin pola tarde que estades currando como animales. Como negros, a verdade. Non há máis xente que cotiza, é logo que... E bueno, pola nosa parte, non temos máis preguntas, xa te soltamos, que supoño que estaredes liadísimos. Estaredes a tope. Moitas grazas por querer participar nesto e nada máis. Gracias a vos por estar aquí. Vale, Ah, Deixamos que leva libre para a cerveza, cerveza, leva, home, xa. que senón... Hasta logo, gracias. Nah, A ti, moitas grazas. Nah, pois o tipo este aínda... Como tipo este? Ainda non se marchou o tipo este, pero xa estamos co espectáculo. Home, Vale, hai que... non faltaría os invitados, que aparte ahora ven un invitado que a verdade é flipante que este aquí.
É unha persoa que ten cantidade de producións, ademais internacionais, viaxa por todo o mundo. Bueno, agora explícavos un pouco mellor quen é. Eu non sei se estaremos á altura desta entrevista, pero vamos dar paso a Eloi Domínguez, que presenta agora ás 10 a súa curta de Arraia 1. Hola, Moi boa ben. tarde. Boa tarde. Con vosso permiso, puto amo. Ben, tú tamén, claro. Eu non sei se sabedes quen é este home, pero este home non está ben da cabeza. Está chalao. Este home estuvo vivindo 9 meses nun campo de refuxiados para relatar o que lle pasa ao pobo saharaui, se non me equivoco. E un filme que se veu aquí hai un par de anos, hai 3 anos, sí. A verdade é que gracias a ese filme, ademais, teño moita relación con Berín. Así que, É que está en filming, se o queredes ver. pagou moita pena. Vale. Bueno, pois boa tarde, Eloi. O primeiro que che vamos a preguntar é, evidentemente, por Rompente, a curta que se vai proxectar agora ás 10. Se queredes entrar e deixar de vernos ás 10, podelo ir ver. Eu recomendo, Non hai moito máis, Que creo que está rodada ademais en Galicia. Se nos podes contar un pouquiño de que vai, facer un resumo. Sí, é unha curta de ficción que rodei no Barbanza, onde vivo. Ata dentro de moi pouco que vou a vivir nesta comarca, por certo. Así que aproveitando ali os últimos días. É unha curta sobre unha parella moi noviña que son pais dun bebé de poucos meses e retrata 3 días na vida desta parella. Neste caso son actores non profesionais da comarca. Hai unha parte que para min era importante, que retratar os traballos do mar. Neste caso saen percebeiros, bateeiros, mariscadoras. Ten unha parte tamén moi bonita que é a fala propia, co sexeo, coa geada dali da comarca. E está indo moi ben, a verdade está funcionando moi ben, tanto pois, a nivel internacional como aquí en Galicia piso moito, a nivel español tamén. E moi contento, a verdade. Teño de feito aquí apuntado que esa curta ganou o Festival de Cannes. O Festival de Cannes e o Festival de Málaga, sí. Ollo, xa vos dixen que era o puto amo por algo. Ollo con Cans. É o pueblo que está ao pasar por Riño. Ese O po. antes. O Cans de aquí. O Cans Claro. Cannes non. A meu outro que queres ir. Despois, xa centrándonos máis co FIC, como ves o festival en xeral este ano, quitándonos, obviamente, a Irmandade desta Cuadra? Mira, levo varios anos vindo ao FIC xa, ademais estou moi contento de que sexa nestas datas e non en decembro, como o primeiro ano que viñen, que, bueno, fui durillo. Que sopla, sí. Ademais, vexo que está food track outra vez, así que eso é sempre un puntazo. Vin o programa, coñezo moitos dos filmes, a verdade que o nivel é fantástico como cada ano. Espero que teñamos público, temos pase tanto hoxe como venres. Faime moita ilusión, especial ilusión, como próximo novo veciño da comarca pasar aquí a miña película. E hai ademais un programa sobre curtas relacionados co Entroido, no que tiven o prazer de participar tamén. Creo que o vai petar, porque ten unha curta que non é miña, se fixo en Laza no ano 73, é unha curta espectacular que creo que só se viu unha vez en Galicia en público. Vai estar ademais un dos seus autores, así que convido a todo o mundo mañá a ver ese programa do Entroido. Pois xa sabedes. Anotade aí. facelo. Eu quería che preguntar, porque claro, con todas estas experiencias que nos estás contando, imagínome que, dende logo, terás unhas cantas anécdotas de rodaxes. Claro, xa o propio rodaxe en sí implica todo un traballo, todo un desempeño de esforzo curioso. Eu quería preguntarche se tiñas algunha que especialmente nos poideras contar agora, que dixeras, mereceu a pena o rodaxe porque pasou isto. Isto depende de canta xente vai escoitar isto, ¿no? O que O podo máis contar que ou non. isto vai non petar, Claro, isto estamos vai comparando mundial. ahora mismo con Daddy Yankee. Entón hai varias que vou a omitir porque por se chega isto a Garda Civil ou o que sexa. Non, son colegas, se respetan sempre. Claro. Vou contar unha que foi pois, o meu primeiro soborno, neste caso a policías arxelinos, porque na primeira rodaxe de Jamada, como ben dixechedes, foron 9 meses, pero ao longo de 4 anos, pois en canto cheguei puxen un pé no aeroporto con todo o equipo, ademais é un filme que eu filmei só, quitaronme todo o equipo, meteron ali nun... Bueno, eu agarreime a él, arrastráronme, eu agarreime ao equipo, pero finalmente entre varios conseguiron quitarmo, dixen, hostia, non sei que está pasando, eles non falaban inglés, eu non falaba francés, bueno, pois aprendín o que é o soborno, digamos, non? Para recuperar o teu equipo. Esa creo que foi unha boa historia para empezar a rodaxe. Despois hubo bastantes máis. E teño que contar que só un mes despois, esa mesma cámara
pasou de estar a 49 graus ali no deserto do Sáhara a estar a menos 43 no Ártico noutra experiencia. Así que teñolle moito cariño. a Xa esa por si que xeras a menos 43 de cando viñeras ao primeiro festival aí, que cando era o inverno, porque... Bueno, eu quería che preguntar sobre esa película, sobre Hamada, pronúnciase, o Hamada. Tería que dicirlo un saharaui, algo parecido ao que dixeche, sí. Hamada. Sí, como foi esa experiencia e, sobre todo, o momento no que decides facelo. Porque a min, por exemplo, gustame bastante a xeopolítica e podo decir, pois voume ir, non sei, a Siria ou a Irak de viaxe a ver como é aquelo, pero en que momento dices, vou facer unha película, vou vivir ali uns meses e vou gravar todo eso. Neste caso, bonito foi que eu non fun a facer unha película, senón que eu fun como mestre a unha escola de cinema que hai ali, fun como profe voluntario. Eu daquela vivía en Suecia, así que imagina o contraste en todos os sentidos. E entereime de que había unha escola que estaba buscando profesores voluntarios, había que enviar unha carta de motivación, e parece ser que a miña carta era moi motivadora, porque me seleccionaron. Entón, o bonito é que a película empezou cando eu fun ali a axudar a saharauis a facer as súas propias películas, non? Entón, digamos que a primeira vez que estiven ali 2 meses, bueno, pues, axudei a alumnos e alumnas de ali dos campamentos a facer as súas curtas, e a raíz disto seguín regresando varios anos e naceu a película, na que moitos veciños, estou moi contento porque moitos dos veciños de moitas cidades de ali dos campamentos participaron nesta película. E agora xa, perdona que me alargue un pouquiño, pero Non, encantado. estou vendo a peli, a xente dali vin que aprendía a conducir, que tiñan incluso equipos de vólei que xogaban entre eles, pero non podían pasar da valla do campo de refugiados. Quería che preguntar por esa xente, como é o seu carácter, como vive, porque non se lles vía mal no que é o documental, pero é curioso, porque incluso estaban facendo prácticas de conducir, moi extraño. O que sorprendeu moito desta película, cando se viu, tivemos sorte, viuse nuns 30 países, máis ou menos, cando a acompañei pois, a varios deses países, sorprendía que, aínda que é un campamento de refugiados que leva máis de 40 anos ali, no que lle chaman o deserto do deserto, a zona máis illada, máis climáticamente agresiva do deserto, sorprendía o sentido do humor dos personaxes e do filme, non? Entón, sí que me preguntaban por isto. É certo que teñen unha capacidade incluso de rirse de si mesmos e da súa situación, sendo conscientes, loitando políticamente, pero sí que teñen un sentido de humor increíble. A min chocábame moito, ademais, vindo de Suecia, imagínate o que foi chegar ali. Son extremadamente hospitalarios, e unha cousa moi bonita, ademais, é que gracias á película moita xente pois, foi consciente de que pois, Sid Ahmed, que é o protagonista, o Zara, pois poderían ser xente que se atopa agora mesmo na rúa en Madrid, en Barcelona, e de repente a perspectiva para moita xente cambiou de o que é un refuxiado, o que é un inmigrante ou que é unha persoa sen papéis, non? Porque Sid Ahmed, cando chegou a España, estivo sen papéis durante moito tempo. Afortunadamente acompañou a película tamén por todo o estado, estivo en cinemas, entón fomos por todo o país amosando a película, e sí que creo que a conexión que conseguiu ter coa poboación mudou a perspectiva sobre que é un refuxiado en moita xente. Iso creo que é un dos grandes logros do filme. Vale, moi ben, non sei se queredes preguntarlle algo máis. Eu estou servido, non sei se van... Vale, Pero pois... tú, nunha actitud como que estou servido. Antes chamar yo outro fulano, pero tú... É que eu son de outra xeración. Es como non se nos pode sacar na casa. Que isto a mí non me parece xa de xeito, Bueno, pois non che quitamos máis tempo, despedimos-te xa. Encantado, aproveito, eso sí, evidentemente, para que todo o mundo veña a ver a película, tanto hoxe como o venres, que é outra oportunidade. E a actividade do Entroido. Tamén, por suposto. Mañá, que hora era do Entroido? Ás 8:30, e de verdade que a curta sobre Laza no ano 73, ver a Picota aínda viva, bueno, ides flipar. Vale. Pero dalle unha cervexa, me dixe yo outro. Claro, por favor. a cada un. Fago un cóctel, queres un cubato? Mellor un viño de Monterrey, mellor. Claro. Aí mira como va para casa. Bueno, pues un placer, chavales. Moitas gracias. Moitísimas gracias por gracias. participar. Deixo vos co vosso tenente de alcalde. Sí, Perfecto. Ahora ven. Bueno, ahora empezó o cachondeo. Ahora sí. ben, ahora Un sí, poquinho veredes. hasta ahora aquí veo a cultura. Diago, ven pa aquí. Ahora va a cultura. E agora ven, pois, a onde van a estes eventos os políticos, pois veñen facer a foto. Tiña que haber un político facendo a foto. Con todos vos, o puto Diego Lourenzo. Boas noites.
Moi boa noite, que tal? Pues Eu teño que tamén confesarvos ademais unha cousa. Eu, que non adoito estar nervioso neste tipo de espazos, hoxe veño super nervioso. Sabedes que son moi fan voso, que vos escoito de maneira habitual, así que hoxe veño nervioso, confeso eu. Me Normal. deberías. Claro. De acordo. Estou preparado. Puxemos o hino galego para empezar, moi venegados 90. Venegados 90, efectivamente. Sabemos que estamos nun Venega novo, nunha nova fase, con unha futura presidenta da Xunta que se Next chama Ana level. Ponto 94. Vamos a aproveitar tamén nestes Pa- micros para facer algo de alarga, campaña. Bueno, o ano pasado, a primeira pregunta vai ser seria. O ano pasado a mensaxe do Concello co Festival Internacional de Curtos foi situalo como un referente case á altura do Entroido. Hoxe viñamos e de momento Cuidado. hoxe de momento naide nos ofreceu licor café, o sea que a altura do Entroido ainda non está. Pero, en que podemos decir, se nos podes facer unha valoración de como vai evolucionando a vila grazas a este festival, se pode avanzar. A ver, pregunta complicada, non? Porque efectivamente este festival é un piar básico da política cultural, non? Que practicamos dentro do Concello, porque ademais entendemos que a política cultural é un piar fundamental non só de alternativa, sino tamén de cohesión da propia vila, non? Iniciamos no ano 2015 unha aposta por todo o que ten a ver co mundo da cultura, e cando nos plantexaron a realización deste festival automáticamente dixemos que sí por varios motivos. O primeiro deles, como vos decía, era unha cuestión case ideolóxica, non? Unha cuestión de aposta pola cultura como ese piar que decíamos, pero tamén unha alternativa para os veciños e para as veciñas. A xente paga os seus impostos e os seus impostos serven non só para facer aceras, para plantar árboles ou para atender a políticas sociais, teñen que tamén servir para dotalos de alternativas, non? E que non teñan, por exemplo, que ir a Ourense a ver unha película como antes pasaba, bueno, pois agora teñen películas de carteleira na propia vila. E ademais tamén como unha cuestión vinculada ao desenvolvemento económico, non cabe ninguna dúbida de que o desenvolvemento da propia vila tamén pasa por apostar por a cultura. Cando unha persoa ven, eu a veces veño a unha obra de teatro e falo con persoas que están fora, e son xente que ven de Ourense, que veu, cenou aquí, algúns ata pernoctan. Entón, bueno, dentro dese espírito e de todo o que ten a ver con esa política cultural, este festival é unha peza fundamental, sen dúbida ninguna. E porque nos axuda tamén a situar a Verín no mapa, non? Ter un festival internacional desta categoría, con esta carteleira, con estes invitados, como que acabamos de escoitar, de recoñecido prestixio, pois sitúa a Verín no mapa e faino nos termos nos que efectivamente queremos que se sitúe, como unha capital cultural. Bueno, que pernoten, que así van deixando diñeiro na vila, tú que sea cartiños pa peto, Totalmente. eso non boa. Bueno, vamos a ver, Diago. Dalle. Eu quero-te moito. Inda que pense que non, teño moito aprecio, pero a min gusta o picorcito. A min a xente tráeme para o que me trae. Entonces eu quería che facer unha pregunta, aparte de todo isto que está moi ben, se tiñas algunha idea máis metida na cabeza, algunha estrategia para afrontar unha campaña, porque o ano que ven, é 2023, veñense cousas. Se vienen Tenda cositas. aquela. Vai Veñen ser cousiñas. ano intenso. Ano intenso, venche un ano, madre Bueno. mía, Un ano intenso, Nigo da sí. pandemia. Entón, eu quería che preguntar por se tes entendo que hai moitos plans que non podes revelar polo menos agora, pero se hai algún plan máis, sobre todo apostando por a cultura, apostando por este tipo de eventos, por este tipo de cousas, se hai algo que teñades xa pensado en mente para a próxima campaña, para a estrategia para afrontar. A ver, eu creo que hai que enfrentar as campañas electorais, bueno, non cabe ninguna dúbida de que as campañas electorais duran 15 días e son 15 días intensos, pero, bueno, eu creo que podemos enfrontar a próxima campaña electoral coa satisfacción de ter os deberes feitos, non? Non fomos convidados de pedra durante estes 4, xa 8 anos no goberno municipal, senón que fomos unha parte moi activa e iso dá certa tamén seguridade para enfrontar a campaña, non? A veciñanza está cansa de que os 15 días da campaña vaias, des dous bicos, 4 abrazos e lle prometas o ouro, non. Eu creo que nos presentamos ás próximas eleccións co traballo feito e iso tamén pois avala e dá certa tranquilidade. Quedan aínda proxectos para sacar para adiante, aínda temos 10 meses por diante, agora estamos traballando en dúas cuestións que para min son fundamentais, unha delas vinculadas á cuestión do turismo e que ten a ver pois con un espazo para caravanas, un espazo de autocaravanas, porque vimos
vimos que efectivamente nos últimos tempos todo vinculado con este tipo de vehículos está collendo moita forza e Verín ten que ter un sitio acaído pois para que sexa referente a ese nivel tamén turístico. E estamos traballando tamén nun espazo de coworking, porque o que vimos despois da pandemia é que moita xente, sobre todo en mocidade, puido teletraballar e traballar desde as súas casas, e é xente que traballa para empresas de Madrid ou de outros puntos e hoxe está o facendo desde a súa casa. Entón, ter un espazo municipal para compartir ideas e para traballar tamén fora dese espazo da propia casa, pois é positivo, e estamos traballando e agardemos que antes de que remate o ano podamos sacar eses dous proxectos que para nós son fundamentais. Xa por dixen eu que non lle abriran desa porta, xa sacou o libro. Madre mía. A ver, unha destas tiña que caer así ou sí. Entrou con todo. Entrou a quemar ropa. Estamos de festival ou que? Bueno, eu tamén quería facer unha pregunta, porque agora, en plan, vimos de agosto, é onde estuvo Estruga, onde, pois, claro, encontrás xente da miña idade, da miña xeración, así un pouco tal, e agora estamos co FIC, onde hai unha xeración, pois, con, non sei se dicir, obviamente, máis madura. A ver, vamos a ver, no Estruga hai Lle costa soltar a rapaces de palabra 15 vellos. anos, Claro, e aquí hai rapaces de 50. xente Son rapaces tamén, son rapaces tamén. Xente que ten máis anos cotizados que eu vivindo. Claro, Dicindo yo claro. Claro, entón, non Pero crees iso que dice de ti, dice moi pouco de ti, realmente. Xa, pero é que non ten que dicir de min. Eu quero dicir a pregunta. A pregunta é, non crees que a asignatura pendente de Verín é non saber xuntar estas dúas xeracións? Bueno, a ver, como salgo eu desta? A mejor nova xeración veñen pisando fuerte. Veñen pisando forte. Temos que falar, ti eres un cadro perfecto para ir a unha candidatura electoral, sen dúbida alguna. En todo caso, a respecto do que comentabas, eu creo que, bueno, efectivamente, como decía ao comezo, este é un concello que aposta por políticas culturais e ademais que son transversais. Non ti falabas do Estruga e eu creo que hai eventos nos que efectivamente pode convivir todo o mundo. Eu estive no Estruga, teño 33, non, perdón, teño 34 anos desde fai uns días e había xente da miña idade tamén. Quero decir, todos os eventos están abertos. Por exemplo, este propio FIC ten actividades paralelas destinadas a xente, pois mañá vai haber unha cata de cerveza, ou xa hai unha cata de viño, vai haber actividades para nenos e para nenas, e polo tanto creo que é, bueno, transversal, non? É moi difícil facer eventos nos que aglutines a todo o mundo, pero eu creo que nos eventos de Verín podemos estar orgullosos de que hai participación de todas as idades, Diego, a penúltima. O outro día, bueno, eu sempre o escoito nos bares. O que lle fai falta a Verín é unha empresa de 1000 traballadores. É verdade ou non? E é posible ou non é posible? E onde vas por? Bueno, pois, a ver, eu creo que tamén temos que ser obxectivos e realistas do sitio donde vivimos. Eu creo que o tren da grande industria xa pasou. Creo que Verín ten que apostar por outro tipo de políticas en materia económica vinculadas por suposto, a cuestión cultural, pero tamén vinculadas a facer un Verín o máis amable posible, por exemplo, pois para que xente en idade máis madura pois decida vivir en Verín, pero nós temos moitas dificultades para facelo. Primeiro, estamos a 15 km de Portugal. Portugal ten hoxe en día un solo industrial a 0 euros, é dicir, un solo industrial regalado, con uns salarios moito máis baixos e con unha presión sindical inexistente. Creo que contra esas cousas non podemos competir. Creo que temos que construir colectivamente un Verín que non se base na industria, porque ese tren xa pasou. Que ven unha industria de 1000. Bueno, eu ademais aproveito estes micros para lanzarlle que seguramente alguén da Xunta nos escoite, pois que desenvolvan o polígono industrial de Tamagos, que leva paralizado un montón de anos e que efectivamente pois podamos tamén ter solo industrial de calidade por se algunha empresa quere asentarse en Verín. Que vayan tomando nota aí. Bueno, seguiría che preguntando polo suelo industrial, que creo que está complicado de recalificar, pero vamos a deixar aí. Pero para outro día, e a última, o ano que ven é ano electoral. Sí. Vamos a facer unha proposta, sei que é un tema serio e podes dicir que non perfectamente, pero téndonos un podcast. Moi bo podcast. Moi bo podcast, sendo ano electoral, Sendo tan majos contigo. Claro. habendo debates por aí. Eu xa che digo desde agora antes que fagas a pregunta que estou disposto a debatir cando queirades, donde queirades e con quen queirades. Está enganchado, xa Pois está, xa está. xa está, vamos. Por favor, un aplauso aí que xa está, xa caíu. Xa temos o título do podcast. Xa caíu o xamón. Bueno, pois xa está, non te queremos para nada Non máis. hai xa- ningún tipo de problema. Eu direivos que nas eleccións do ano 2015 hubo un debate moi importante organizado por a región que se fixo na Casa da Cultura, pero no ano 2019 non hubo debate porque houbo algún candidato que non quixo debatir. Eu non fun. Perfecto. Bueno. Ningo vai ser, que xa dixo aquí que Claro, si xa claro. amarramos. Bueno, pois tomamos nota, hai que falar cos Claro. outros.
marzo, cando son as eleccións? En maio, o En 20, maio. creo que cadra 28 ou 27 O sea, de a maio. campaña en abril. En maio, Sí. en maio. Hai que mover Sí que ven tropas. cas oposicións que teño anotado. Hai que mover Hai tropas. que facer cousas. Teño aquí a miña moza que lle pregunto. A produtora, normalmente dices a produtora, pero... Que se va a desorganizar o entroido vai ser como o do ano pasado. Home, Que preguntas do público. Aquí Eu todo creo mundo. que xa hai certa normalidade para facer un entroido nas condicións que se facía pois fai anos, non? O ano pasado efectivamente hubo que adaptalo tamén ás circunstancias e non había moitas máis alternativas, aínda así foi un grande entroido, eu creo, foi un entroido moito máis da casa e moito máis íntimo, pero foi un entroido eu creo que maravilloso e efectivamente o ano que ven haberá que organizalo nos termos que nos permita a pandemia, non? Veu unha pandemia, veu unha guerra, veu unha gripe así do mono e non sei o que virá no futuro, pero dentro das posibilidades que teñamos faremos, lóxicamente, o mellor dos entroidos posibles. Vale, pois moitas gracias por participar, ahora en serio, pola disposición que mostraches e por... E por atitude tamén. todo. Moitísimas grazas a vos. Eu viña hoxe aquí facer puntos E para ser volvimos colaborador olvidar. voso, así que se algún día me necesitáis, eu estou totalmente disponible. Volvimos a olvidar de ofrecerlle bebido ao invitado, que eres unha cerveza. Tómala aí abaixo, que está aquí. Claro. E así pagamos tamén para mover un pouquinho. Fomentar o comercio O pipo de local. viño, a el xa o pipo de viño xa... Está me dicindo Quintas, non? Porque sabedes que Quintas e eu fomos os ideólogos de Radio Cuarentena. Entón, hoxe viñamos aquí aos dous facer méritos a ver se nos colledes de colaboradores porque votamos un pouco de menos os micros deste tipo de actividade. Fusionas, aquí, bueno, Sí, aquí facemos de unha salsa cando queires. Bueno, pois nada, moitas gracias por vir e Moitísimas grazas. disfruta do festival. Grazas a vos e, sobre todo, moitísimas grazas por estar aquí. A ti por Ah, aturar. pues perfecto. Ahora teño medo de hablar, a ver como salta o Iván. Home, é que non, pero que está nunha actitud que eu xa che digo. Isto é que non pode ser, hai que relajarse. Bueno, xa está, Con as conseguimos camisas que lle veñen moi apretadas agora. Van ceñidas. conseguimos o que queríamos, que era Xa o está, debate no, electoral. sí. Por tanto, xa podemos anunciar que vai haber segunda temporada de Irmandades. Claro. Por que estás mirando para min? Vamos a ver, eu sigo traballando. Bueno, pero Pablo seguro que está disposto a facela. A ver. Pablo, tú podes me terá que sustituir. entrevistar ahora o Diego. Eu desde o sábado a noite, o domingo a mañá teño disponibilidade completa, xa vos lo dixen. Pois eu non. Pois xa está. Eu ese día non. Claro, home, este está o que está apretando as camisetas. Bueno, xa falaremos deso. Además, ahora vai nos pagar o Carlos este dixo que nos iba a pagar. Bueno, aí xa teño máis disponibilidade, Claro, aí xa Se xa hai cuartiños de por medio, xa estou máis disponible. faz horas extra. Bueno, e agora, xa que o palco está na zona Rumbo, Ole. pois que menos que invitar a persoa responsable de Rumbo, que creo que está por aquí. Dámoslle un Está por aí forte detrás. aplauso a Aquí. José Antonio Quintas. Ole. Aplauso tímido. Máis. Máis fuego, ruido. furia. Ole. Moitas Aí, aí. gracias. Bueno. Moitas Gloria, gracias por gloria. nada. Boa tarde. Bueno, non sei como queredes chamar o Quintas, Quintas. porque aparece como José Antonio, pero pode ser Pepe, Toni, Antonio, Antón. Ah, por iso ven o lío este que tedes aquí posto no guión. Claro, todo xa entendo. claro, pois. Claro, todo o mundo vai o Quintas, vai o Quintas, dillo o Quintas. Como se Claro, chama o Quintas? Quintas. Tuve que buscalo en Google. A ver. Preguntamos a ti, como queres que nos refiramos Claro. a ti, que acabamos antes? A ver, depende, si está desde borrollo con Quintas, si está desde mala leche como a miña mai, José. Vale, Hostia, José. José. Entón, Bueno, José. Bueno, explícanos así un pouco, un chisquiño por encima, que isto da zona Rumbo, que busca. A ver, un chisco así por encima. Pois Sí, explica aí. o que busca é, vamos a ver, comentaba eu antes cun amigo meu, con Jorge, o corazón está aí dentro, que é o festival, e logo hai arterias que teñen que levar a sangue ao propio corazón. Entón, como Que non bonito. facer unha zona Rumbo, que eu creo que é unha variedade cultural donde vos temos a vós ou a outra xente que desenvolve diferentes culturas para diferente público de moitas idades. Eu creo que o resumín cun chisco así por encima. Sí, gustoume. Bueno, asociarnos variedade cultural a nós tamén che digo é falar moi alto, estamos nos flipando moito. Bueno, Bueno, eu xa che dixen que meter o teu nombre en internet para saber mellor quen eras. Salíronme 40 resultados. Tes un montón de proxectos. O 41 xa me saliu un médico, xa flipaba, pero é o médico do hospital, o Quintas, non eres tú. Que é Quintas? De onde saca tanto tempo e por que fai tantas cousas? Porque tes un monopolio sobre Verín, levaches a Radio Cuarentena, tes o de Rumbo, tiveches unha webserie tamén, e non sei que caralladas máis, non me acordo ahora xa. Que é Quintas? Como se pode definir? E de onde saca tanto tempo? Pois, a ver, parironme un 14 de febreiro, non me puxaron Valentín de casualidade.
Empezamos por aí. E despois, de pequeno gustaban máis películas americanas, o típico neno que iba cos cascos aí co monopatín, e despois tiña a súa moto, e despois vendía diante da súa casa as típicas limonadas. Pois foise complicando a cousa, chegou hasta aquí. Gústame, non é que me aburra das cousas, pero gústame sempre estar cambiando. Cambiando e mantendo as que teño, non? Pero estou disposto a ter ideas e creo que a creatividade é un forte de moita xente e o mundo necesita eso non? Eu sirvo a veces para entreter e outras veces para aburrir. Pero é caótico ou non eres caótico? Son caótico. Vamos facer un desmontando a quinta rápido. Tú acabaches de estudiar, viaches turismo. Sí. Vale. A partir, que idea tiñas e como foi eso, bifurcando? A ver, fixen turismo e un día o profesor de economía dixo de que ibades a sair xestores. Eu estaba facendo un dibujo. Entonces fixen un test e dábame cociñeiro, arte dramático ou belas artes. Eu son dunha familia humilde, o máis barato era ir estudiar belas artes a Pontevedra e aí acabei. Eu creo que o que son agora, como todo o mundo, é un resultado da experiencia que temos, xa sean viaxes, coñecementos ou a festa que pasaxe outro día, é o que son. Bueno, eu iba a preguntar, porque claro, se che preguntaba o meu compañeiro Pablo Camisas por o tema da expansión de Rumbo, que está en pleno auge agora de expansión e tal, e quería che dicir, con todo ese follón que xa terás, con toda a montaña de papeles, todo o que tens que xestionar estes días, como é que te animaches a apostar polo festival, pola cultura e, aparte, xa por nós, para estar nós aquí? Pois sí, a verdade é que ainda non o sei, pero todo forma parte dese cúmulo de caos que teño na cabeza. É o primeiro día, sinto, en vez de estrés, liberación, porque fun á oficina unha hora antes do normal para solucionar as cousas nunha hora, e todo o tempo, desde as 10 da mañá, foi dedicado para isto. E xa levo 3 cañas. Entón, ben, Bueno. moi ben. Que nós estemos aí que é unha liberación para ti. Xa me dixaches algo máis bonito que a miña mãe en toda a vida. Bueno, e agora aquí no guión, eu non sei se trouxache guitarra, pero pon Quintas vai tocar unha canción. Sí, pero... Podes facer Follor do guión. Sí, guitarra hai, pero tedes unha coordinación un pouco... Pides moito, pides moito. Dixeronme fai un momento que non se podía. Como? Dixencho eu, pode ser. Pero eu Sí. no, ti non. Tampouco, pero deixei... Quen foi o cando dicir? Deixei preparada unha chave do coche para coller a guitarra no caso de que faga falta. Fai falta ou non fai falta? Hombre. Que tocaremos algo. A ver, eu por min atrevíame a tocar. De momento o ruido non está colando moito. Claro, non... Pois buscade outra pregunta, mentras aquele rapaza coa camiseta de Rumbo vai correndo. Vale, pois... Mira, que xa está aí o equipo de produción, dalle que te pego. Xa está aí traballando. Vale, pois contanos como está sendo esta experiencia de Rumbo, que está abrindo en Redondela, en Jaén, en Turín, máis en palá, Milán. máis palá. En Alicante e tal, non queredes expandirvos por aí. No, a ver, leva moito traballo. Unha cousa é o que parece dende fora, que creo que non sei o que debe parecer, pero nada do que é, porque leva moitísimo traballo. Isto é como atoparte de frente con un traballo que nin coñecías e que pouco a pouco pois vas madurando dentro del e coñecendo o tú el. Entón, eu creo que cando sale o toro hai que torealo, e cando hai que crecer, hai que facer as cousas ben. A veces tómanse boas decisións, a veces malas, pero eu creo que estamos tendo un crecemento orgánico bastante bo e responsable. Podríamos ir máis rápido e facelo moi mal, pero eu creo que o estamos facendo ao seu debido tempo. E teño un equipo que son incribles e débolle todo a súa confianza en min, e eu teño a mesma confianza plena no meu equipo, en todos. Non creo cho ben por equipo de produción, xa é mellor que a nós. O sea, eso está claro. Non puxemos a listón moi alto tampouco. Xa chegou a guitarra. Aí ben. Aí ben. Aí ben, xa temos guitarra, Temos que amenizar un poquito o espectáculo musical. Facemos de todo, E agora ven a pregunta... Bueno, fai el, nós Fai estamos el, aquí claro, tirando un pouco pero- do que hai. Vai tocar ele e cantar ele ou vamos cantar nós a mellor? Como? No. Eu canto fatal. No, que esta xente non quere volver xordapacas. É verdade. Claro. A mellor. Pois ahora xa me fastidiastes, Epa. Querías que cantáramos nós? No, porque a última noticia que tiven é que non tiña que cantar e tomei outra caña máis. Pero entonces vas cantar millor. Claro. Facemos chos Queres coros. outro a mellor para regular o pH, queres un auga? No, pero, a ver, eu que Un sei. auga non, que corto o rollo. Teño, a ver, sempre, cando hai que tocar,
hai que tocar o que veña, non? Vou tocar unha de los años 80 dos Piratas. Si vos parece ben. Sí, sí, sí. Sí, está sí, bien, sí, está sí, bien. pa diante. Mentre veña de dentro, Iba a tocar unha dos Crápulas, pero non... Despois pedimos un estribilliño. un remix. Home, hai ganiñas. Fagoche unha presentación. Bueno, con presentación, todos vos ya está. ahora a actuación do... Bueno, isto é Radio 3, bueno, aí está el cantautor Impresionante. Quintas. Facemos o anuncio. que vai Carretera con comarcal 95. Unha É canción, direccional, colle, desde está colocando el micro ahora Ah, mismo. coñes publicitarias, Sí, non, que non sí. pagaron. Hasta que non paguen, eu hasta que non me xa un duro non falo, Se coloca el Pois micro ainda para va a dar tardar, va a dar el pero primer poñelo acorde. máis adiante. Está colocando a púa. Sí, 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 entra ahora ahí en la acomodadora. Está acomodando el micro, vamos a ver. Epa. Acomodar o micro, existe. Está colocando existe la acomodadora de micro. Existe agora porque está Documentate un poco, Eu aquí Ostras, Vale. isto de... No, Isto de tocar sentado é un pouco raro. raro. Bueno, pero se levas moitas cervexas igual xa é millor, No, non sí, vaya a ser que logo callamos Vai. para atrás. Con escenario todos vos, pequeno. Quintas, anos 80 de los Piratas. Dale. Cuando me fuiste a llamar, no sospechaba. Plastilina con color, ropa interior, recuerdos de allí afuera, cómics de ciencia ficción, vida interior. Yo no quiero volver. No me repitas jamás que no sabes qué hora es, las 7:27 o no. Ya terminé. No te echaré de menos en septiembre. Verano muerto, veré a las chicas pasar. Será como aquella canción de los años 80 y seré como el tipo que algún día fui. Lori me dice en el bar un déjà vu. Matix está cambiando con la confesión brutal de tu relato. Yo no quiero volver. No me repitas jamás que no sabes qué hora es, las 7:27 o no. Ya terminé. No te echaré de menos en septiembre. Verano muerto, veré a las chicas pasar. Será como aquella canción de los años 80 y seré como el tipo que algún día fui. Y ya terminé. No, ben, Nada. Ao final hasta estamos remontando de todo. Sí, sí, sí. Sí, sí. Ahora vai ben. Son malísimo cantando, pero bueno, entretuve vos 3 minutos e medio. Pero Bueno, loco, isto todo é che. Claro. sí, sí. Bueno, e agora, antes de despedirte, hai unha canción que é o himno do programa. Esta Estes- temos que pedir, sí. Sí, estes Sí. non lle vai facer gracia porque non o escoitan, creo. Mira, xa está dicindo que non. Pero durante a cuarentena, bueno, despois da cuarentena, houve un momento no que nos puxamos a recordar cancións típicas de Verín, como o rap de Verín, como as cancións de Rata Cotrosa. E hai unha que é Chove Merda, eu non sei se sabes tocar os acordes. A ver, Podemos facer o estribillo. mira. Podemos facer o estribillo entre todos. Eso, sí, sí, claro, Eu non a vou tocar. Cantamos entre todos o estribillo. Vale. E despedimos. Porque é unha de, o sea,
non quero ensuciar unha canción tan boa como é Chove merda en Verín do Ratacotrosas, meus compañeiros. Entón, se queredes cantamos o estribillo entre todos. Vale, facemos facémola unha, e E os de baixo tamén, despedimos. que porque pagades podedes sumar vos tamén aí. Eso. Que traballa a xente. Claro, claro. A letra é moi fácil, é chove merda en Verín. E logo, chove moita merda, menos mal que eu non salín. E logo vai encendendo, e ao final montamos unha rave aquí. Correcto. E xa está. Eu é o que estou el esperando baixo. Era o que nos prohibían hacer, pero vamos a hacer Claro. igual. Claro. Produción. Non contetes ca guitarra, xa o Non, non, vale. E xa che dicimos moitas gracias por vir, por cual. prestarte. E vamos con ela. Moitas gracias a vos. E vamos alá. E Vamos. non hai guitarra. Nada. Nada. Un, dos, Sí, a pelazo. un, dos, tres, Chove merda en Verín. Chove merda. Chove moita merda, menos mal que eu non salín. Chove merda en Verín. Chove moita merda, menos mal que eu non salín. Chove merda en Verín. Chove moita merda, menos mal que eu non salín. Chove merda en Verín. Chove! Chove moita merda, menos mal que eu non salín. Menos mal. Chove merda en Verín. Chove moita merda, menos mal que eu non saí. Perfecto. Eu xa teño soños húmedos. Deixei o podcast e montai un grupo. Sí, pero non sabemos de que. Estamos Xa. ainda mirando eso. Un grupo electrónico. Moitas gracias, a verdade, moitas gracias. Moitas graciñas a ti. Vémonos ahora cenando, creo, E na festa Creo. despois, non? Creo. Vai a ser. Bueno, vamos a ir finalizando, que creo que vai rascando Ui, un pouco. cambiou xa Sí, cara aí. que xa quedou boa. Vai rascando un pouquiño frío, inda que vos quentou ahora quintas un pouco. E non sei por onde andan Alex e Isabela, pero queremos falar Unhas con palabriñas xente con vos. Unhas palabriñas, sí, que a xente da Vale. organización. Buenas. Estamos Sin prisas, sin armadados, prisas. Vamos darlle un pouco de... Os que levan o peso do traballo todo. Sí, vamos pedirlle un aplauso para a persoa que máis curra deste festival, ao mellor. En xeral, E para outra das persoas que máis cousas fan en Verín, que é Isabela. Bueno, esta parte vai ser un pouco para animar a xente a que participe máis no Festival de Curtas. Isabela, presentaches este festival no ano 2019, con 21 anos. Escolleron a túa curta Santa Baia de Montes para proxectar no festival. Esa curta era prácticamente un traballo universitario que fixeches cunha cámara e un coche, pode ser? Sí. Vale, eu creo que todos temos un momento flipante na vida no que nos empezamos a sentir valorados co que facemos. Pudo ser ese momento un punto de inflexión? Sí, Sí. sí que foi. Pois, como valorarías esa experiencia a nivel persoal, sobre todo o cambio que che supuxo de hostia, fago isto, fago yo ben, valóraseme, e tamén profesional, si dou un salto. A ver, sí que foi un punto de inflexión moi grande na miña vida. Bueno, sempre digo o mismo, fume a facer o Erasmus ao Porto, bueno, tuve un profesor moi guai, que se chama Carlos Lobo, que, bueno, era o meu profesor de proxecto, e nada, tiñamos que facer un proxecto, eu nunca na vida fixera nada que me entusiasmara a min, quero dicir, na universidade aproveitei, que eso está mal feito, eu recomendo a todo o mundo que aproveite a universidade se estudes comunicación visual ou cualquier carreira artística para desenvolverte tú personalmente, quero dicir, para buscar o que a ti che gusta, a ti pode che gustar 50.000 cousas diferentes ou unha, a outra persona que está ao teu lado pode lle gustar unha cousa completamente diferente a ti e eso está ben. Eso é algo que eu durante a carreira non o vin así. O sea, quero dicir, eu son unha persona que se dá conta das cousas tarde, creo, e foi o que me pasou a min. Entón, eu en terceiro de carreira, que agora xa deso fai 3 anos, sí, eso, confiaron en min, puiden facer
esa curta. E sí que foi un punto de inflexión porque, o que dices tú, eu vin non... O sea, eu que estaba facendo, que a min eso nunca me pasara. O sea, quero dicir, sí, en moitos outros aspectos, pero na miña carreira, que eu estudio comunicación visual, nunca tuvera a posibilidade, sí, pero nunca explotar a miña carreira para eso. E que pasou? Despois de Santa Maria de Montes, eu pasei a cuarto de carreira, e en cuarto de carreira veo a pandemia. Entonces, eu agora mismo, foi un punto de inflexión grande, sí, pero non o seguín explotando. Sí que fixen dúas curtas máis, que tamén me gustaron moito, a verdad, e que, bueno, sabes, fixen, bueno, eso, gustoume facelas, pero ahora mismo, actualmente, son autónoma, que se outra, entonces, claro. Bodas, bautizos e comunión. Claro, teño outro punto de inflexión que se me plantexa, no? Que pasa? Eu sí que teño ganas de volver a facer algo que realmente me encha, sabes? Bueno, xa teño algunha idea e tal, e nada, eso. Así, en general, sí, foi un punto de inflexión do que disfrutei moito, que espero que en algún momento poida volver a explotar, sabes? Vale, pois xa sabedes, a xente nova que nos este vendo desde a casa, porque aquí non hai, desgraciadamente. Polo que sea. Claro, presentarse ao Festival de Curtas é un salto, dice Isabela. Sí, é moi guai. Eu, non sei, que te valoren no teu pueblo é moi bonito. O sea, é moi bonito, moi bonito. Tamén ollo o dato que di que é autónoma cunha sorrisa na cara. Eu eso non sei hasta que punto confiar, Porque é mellor rir que chorar, sabes? Que bonito, joder. Entonces, claro, Presentaivos, hai que tirar pa diante. Bueno, vamos a ver. Eu sei que tú eres super ilusionada da vida, sei que tú tamén. Hai unha cousa que non me dou explicado, porque nós xa nos estades vendo a pinta a nós. O tipo de organización e que calaña de xente somos. Bien. Nós non damos feito, pero non damos feito eu... A min basicamente custame levantar unha perna e outra todas as mañás. Esta xente aquí onde ustedes, por un lado, Sabela cas fotos todo o día. El anda ca gaita. Ca gaita de fol de verdad. Logo, son cofundadores de Farlopa Fanzine. Tamén se meteron a todo este tinglado do festival. Andades en 50.000 cousas, eu a miña dúda é que non sei como sacades o tempo, porque dormiredes tamén 8 horas e comeredes as 5 pezas de fruta ao día. Como facedes? O de dormir 8 horas, creo que non. É imposible. A ver. Por exemplo, Farlopa, que é unha cousa moi bonita, que está un pouco abandonado, por exemplo, sabes? No, jolín, seguídenos en redes sociales, que por aí sí que estamos activos. Vale, pero sí que levamos, por exemplo, de estar a 3.000 cousas diferentes a vez, que é algo que non é recomendable, o sea, quero dicir, está bien, sí, un ratito, pero igual é mellor focalizarse nalgunha e tirar por aí, é eso. Nós intentamos facelo, pero, por exemplo, Farlopa é algo que estamos ahora a ver se nos reubicamos e sacamos... A Farlopa vai volver. Exactamente, vai volver en físico, que ahora estamos en redes sociales e tal, pero eso, vamos a reubicarnos e a sacar un número. É gracioso, porque Sabela dice que hai que focalizarse nas cousas, centrarse en algo, pero cada semana que ven temos algo novo. Xa, é que horrible. Entonces seguimos sin focalizar, pero bueno. E choramos, esas cousas que se fan. Non, home, que che quedou bonito do sorriso antes, non chorai, non? Vos estades vosotros multitarea. Choramos en privado. Non sei, en público non, en público privado de felicidade. O día un cando miramos a conta do banco. Por exemplo. Aí choramos todos, tamén te digo. No, é máis o último día do mes que cando se quitan a cuota de autónomos, aí doi. Aí, eso pica. Aí doi. La patatilla aí. Notase que eso doi. Bueno, xa, para intentar, non sei se queren de rematar un pouco tal... Tú queres ir de bacaleo xa, tardes xa. Eu quero irme a Punta Cana xa... Nada, para non quitarvos máis tempo e tal, porque supoño que estarendes liados. Porque é o que dice Iván, en plan, están en 1000 cousas e as outras 1000 que non fan é porque aínda non as descubriron. Mellor, gracias. Esperamos non descubrirla nunca. Non nos chamedes, non fai falta. Bueno, Non somos tan negativos. Se eso pon o correo de contacto por aquí, para ser. A última pregunta é para ti, Alex, que actualmente estás metidísimo na organización deste festival. Se podes facer algunha non sei falar, sinto yo, son da xeración Z. Non estar de fe. Quere dicir valoración. Valoración do que foi organizalo. Deixa que estou lendo, por favor. E tamén se perseguides algún objetivo en concreto neste ano. Pois eu creo que, a ver, difícil organizalo foi, dende logo, pero tamén gratificante, entonces unha cousa paga outra.
Que queremos conseguir este ano? Pois o que se quere conseguir todos os anos, que esperemos, valga a redundancia, conseguilo máis aínda, que chegar a máis públicos, que a xente de Verín se achegue, que disfrute do que estamos facendo. Estamos ampliando moitísimas actividades. Vedes que, bueno, temos vos a vos, temos estes días un montón de catas, que está, ahora xa remataría, pero estaba sendo ahora, temos concertos estes días. Demostrar, sobre todo, que para vir ao auditorio e disfrutar da cultura non hai que ser dunha clase elitista, nin hai que saber moito, simplemente hai que atreverse a vir e disfrutala e pasalo ben, porque ao final para eso facemos, para que veña todo o mundo e o pasemos ben. Canto máis xente haxa, máis o mellor imos pasar, vaya. Se non vos gusta a cultura, temos bar, vale? Tampouco. Ben falado aí. Claro. Vide. A mí gustan máis túas, a verdad. Tedes xa algo pensado de cara ao ano que ven? Porque según vas organizando, xa lle vas vendo fallos seguro. Xa hai algo para o ano que ven? Sí, Xa temos unha listiña de cousiñas que hai que mellorar. Que non se pode dicir, claro. No, nunca. Hai que primeiro... Algún así... Top secret. De momento está saindo todo perfecto. Vale. Bueno, había unha cousa, por exemplo, coller un podcast un pouco máis serio e tal, pero polo demais está todo ben, Sí, no, pues... Eu tamén non vexo esa, E por que miras para min outra vez? Eu non a vexo, a verdad... Parece que somos Tú serios. que vas ver? Tú en media hora ainda ver menos. Bueno, pois nada, dixémoslle a organización que duraría unha hora, van 58 minutos. E embalámonos un pouco ao principio, pero creo que estuvo bastante ben. Vamos volver dar as gracias á organización por apostar por nós, Por deixarnos estar aquí. por deixarnos estar aquí, por poñernos este equipo todo, a todos os que viñeron por participar, Eloi Domínguez, que me parece unha pasada disposición que mostrou, Diego Lourenzo, Quintas. O equipo técnico tamén. O equipo técnico tamén foi unha pasada por aguantarnos, que eu non tiña nin puta idea, o tipo empezou a explicar, eu non sabía nada, e o Iván non viña, que estaba duchándose, non sei. Porque estou ocupado. Non tanto como eles, espero. No, xa. E Alex e Isabela, creo que non me deixou nada demais. O Fran, que andou por aí buscando a xente. Produtor en la sombra. E nada máis, non sei con que nos podemos ir, cantamos outra canción para ir, non sei que queda así en alto. E nós xa estamos a enterrar sin honores, Estás na sesión... Non sabe desa de... Por eso esperaba con la carita empapada, Que llegaras con rosas, con 1000 rosas para ti. Sabes que me encantan esas cosas. Que no importa si es Muy tonto soy así. Y aún me parece mentira que se escape mi vida imaginando que vuelves a pasarte por aquí donde los viernes... Isabela tamén canta en orquesta. Vale, moitas gracias a todos por vir. Isto foi o regreso de Irmandades da Cuadra. Moitísimas gracias por vir e outra vez gracias á organización. Gracias a vos. Ole. Vai haber temporada 2, Sí, vai a ver, home, vai a ver. Xa liamos outro, non nos vamos liar nós. Claro. Bueno, pois quedou boa noite. Eu por mí xa refrescou, Xa para casa a dormir. Leite e galletas. Chao, chao. Chao. Pasando.